Unha nena hospédase nunha nova vivenda. Pásanlle cousas raras. Fala con fantasmas. O ordenador é a súa única comunicación. Algúns dos seus problemas saen á luz, igual que os seus segredos. O seu novo mellor amigo é o fantasma. Aunque dentro de moi pouco vaise marchar. Son Greta e quería recomendarvos este libro que se chama Malos tempos para os fantasmas de Agustín Fernández Paz, que podes encontrar na biblioteca do Castrillón.